Boa voltas co Pratum, o programa de cociña máis irreverente de toda a Galicia. Estamos no ano 1 post-apagón e os romanos invadiron case todo. E así nos vai, que levamos saia. A vida non é doada, pero, mentras haxa cociña, haberá esperanza. Que pasen, por favor, os nosos cociñeiros Xulio César Matus e Lucía Agripina. Un aplauso para eles, por favor. César Matus. Pase, pase. No. Que? Dame un bico. Eu vexe dicir unha barbaridade, casi me olvido das Trátame cámaras. co respeto que tens que tratar a un César de verdade como a mí. Respetus, que tal o examen de inglés? Oi, xa estamos. Ben, Non me corte lo rollo, Xulio Matus. aprobaras a primeira. Agardo a probar. Agardo a probar. Menos mal que non era latín, senón estaría perdido. Bueno, como estás? Se fora lo César, tiñas aprobado. Que cales a boca, como estás? Moi ben. Comodísimo, oi, isto é... Isto é como... Preta por ter romano. Eu quero mostrar, por favor... Non mostres demasiado. No, mira. Levo unha frescosidade, mira. Levo unha frescosidade, mira. Estou encantado, Además, son da tua Estou talla, encantado, Son- sí. Mete dedo. Un pouco xustas, pero sí. Estou encantado, sobre todo, por este aire que circula alrededor de min. Sí. Despois de estar con Xulio. Deben ser os ventos. Non quero falar contigo, Xulio Matus. Lucía, como estás? Moi ben. Ben? Sí. Toda a vida ben? Algo que nos queres contar? Todo ben, todo ben. Sobre a túa aventura romana hoxe? Aquí estou. Mira, Veste ben? vecho, bueno, non me mirei moito por si acaso. Supoño que sí. Bueno, que nos desculpa a xente do Ar de Lucus, nós intentámoslo facer o mellor posible, evidentemente non vamos igualar a xente de Lugo, nin pretendemos, é o noso guiño cara a vos, pero nós o que si facemos e cremos que bastante ben é cociñar, así que a ver que nos trae Alicia de Silledum. Ola, son Alicia de Silleda, está sendo o Ar de Lucas. Propóñovos que o celebredes, xa que vai de Roma, veño a enseñarvos unha pizza romana das que eu fago na casa. Consello, a miña é cuadrada, no molde das empanadas. Fago a masa na casa, botolle por arriba salsa de tomate, poñolle unhas capas de xamón, poñolle atún e tamén lle poño mejillós, despois botolle o queixo por arriba, meto ao forno e sale preciosa, riquísima. Tamén me gustaría que eses cociñeiros me enseñaran outra clase de facer pizzas. Un saludo pa todo Camanzo, pa todo Silleda e pa toda a miña familia. Moitos besos pa todos. ¡Mua! Vamos, Xulio Matus. Que me gusta a mí esto, Venga, vamos cociñar, que nos decía Venga, Alicia de Silledum. Gustoume moito que dixo que estamos no Ar de Lucas. Ese foi o mellor momento de Alicia. E botalle todo. O Ar de Lucas. De todo a esa pizza. Botalle todo a pizza, De pero todo. como poderías ti igualar a súa pizza para que mereza a pena, para que estea no Ar de Lucas? Pois mira, xa que ti traes unha coroa moi original, Sí. eu vou facer outra coroa moi original. Unha coroa. Unha coroa de pizza. Unha coroa de pizza. Non sei explicarcho moi ben. Vou facer unha masa de pizza, vale? E do centro vamos ir cerrando para deixar o centro libre. Vamos facer unha ensalada de Vai pizza. ser como unha casi. rosca. Como unha rosca, sí, unha rosquizza. Rosquizza. Unha rosquizza. Sí. E que vai levar? Mira, pero vai levar chourizo, Buah, tomate, xa está. dous tipos de queixo, tres tipos de queixo, Xa está. un machucado de froito seco, Correcto. un montón de cousas. Moitas cousas. Moi rico, Vai ben, por Xulio trae Matus. Matus, tus. Xulio Matus. Tus. Xulio César Matus. Tus. Trae un rospizza. Rosquizza. Rosquizza. A ver que trae Lucía. A estrela das pizzas. Oh, Xa está. Vou facer unha pizza romana, vou tentar darlle forma de estrela. como é unha pizza romana? Unha pizza romana é a pizza que leva champiñóns, Moi ben. aceitunas negras Moi ben. e queixo. Na máis? E que me queres? Non sei, non lle podes botar unha alegría, un algo. Moito cariño. Bueno, pero unha alegría, E un un algo. borde recho de queixo de arzúa. Vale, ves, eso arzúa. xa lle dá un pouco máis de estilo a pizza, un borde recho de queixo. Creo que nunca o probei. No. Que va? Un borde de pizza recho, no. Recho de... No, recho de queixo arzúa, no.
Vale, veña, vamos a empezar a cociñar na honra de Lucus Augusti e de Roma. Cociñamos pizzas no voltas co pratum. Imos con Xulio Matum. Matum. Que máis ten? Hombre, no, non me cambie o nombre. Aí está, ¿Cómo estás, tío? Moi ben, tío. ¿Qué tal, tío? E ti? Ben. Ostras, mira. Para. Romano. Ti viches esta peli? No, que, Gladiator? Home, por favor, Como... Sí, que a vi. Eu vexome aí entre Así, as pa. espijas, sabes? Sí. Pois eu non te vexo. Aquí no Ar de Lucus empeza en 15 minutos, Ás 9 empeza a representación, chegan os romanos a Lugo. Esperada que acabe o noso, que Ar de Lucus non se vai, Cando acaba o noso, empeza. O que acabe. Veña, 4 días de festa. facemos a masa ou... Vai para aí empezando, ninguén se Pois veña. dixo nada. Home, sí, pero pa que ves comigo? Ti vai dando a xente da casa que nos chame, que nos siga en Instagram, @voltascoprato, @voltascoprato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Ademais, chamade o 881365536, ese é o teléfono do programa para poder gañar 50 euriños e falar tamén con nós. Eso desde Lugo, pensades ir a Lugo, pois chamádenos, ou pensades ir ao Ar de Lucus, chamádenos. Jules, veña, a masa. Bueno, unha masa moi sinxela, vale? Medio kilo de fariña, 325 de auga, medio sobre de levedo de panadería e un chisquiño de sal. Non hai máis. Repite, por favor. Medio kilo de fariña, 325 de auga. Se facemos un kilo, 650, lóxicamente. Joder, Medio sobre de levedo, se facemos un kilo o sobre enteiro, e un chisquiño de sal. Canto un sal chisquiño? ao gusto. Un Pois chisquiño? uns 20 gramos por kilo. Casi clavas o rótulo aí esquina. Sí, porque eran 10. Sí. Claro, porque é medio kilo. Dices 20 por kilo. No, así. É verdade. Sabes que era ao revés, non? Como? Que así era que te salvaban e así que te mataban. Ah, sí? E era ao revés. Por qué? Era disléxico, No, César. na peli puxeron así porque todos temos no imaginario colectivo así e así. E por que temos? Pois non sei, pregúntalle aos romanos. O sea que isto é un like. Ese é un like. Exacto, este é un like. Bueno, pues Esto mira, no. traballamos ben a masa para que Ajá. nos quede finiña, vale? E vámonos a tapar e vámonos a deixar repousar pues como uns 45 ou 60 minutos, vale? Como Moi ben. 3/4 de hora ou unha hora. Horus. Temos que falar en palitos, en Vs e en Xs. Sí, porque en inglés no. Joder, que me espera, Estou agardando... Están locos estes romanos. No, díxome a examinadora que esperaban ter mañán as notas. Sí. Se mañán teñen as notas... Benres negro para cañotas. Se mañá teñen as notas. Sí. Ti vale dar a masa, non? Vale deixar Mira, aí... ahora vamos a repousar. deixar repousar como o tempo, 45 45 tal, e vai nos quedar Guau, medrou. vale. Medrou. Entón agora vamos traballar sobre esta. Ahora voy a quitar o aire e avísote. Vale, quita o aire, vale. Ti, xe verás, vai a quitar o aire sin problema ningún. Vamos con... Ladrona, te robo un beso en Roma. Te robo un beso en Roma, di a canción. Ves, sempre teño... É Roma de Laura Pausini, a canción. Pero non hai unha muñeira de Lugo Laura Pausini. fantástica, pero non hai ninguna de Lugo ou algo así para poñer. Estaría Mira, guai. eu vou facer a masa tamén. Vale. Entón, 500 de fariña tamén. Porque canta máis masa, Mellor, se pasa, iso é así, joder. E cando preparas unha masa, canto máis grande é, mellor lo pasas. Ou non? entón, 500 de fariña. Vale. Un sobre de levedo. Vale. Que ten de especial a túa masa? Que está moi boa. Joder. Vale, moi ben. E que queres? É moi fácil, sempre queda ben. Podes facela ti. Vale. Un sobre de levedo. Mira, fariña, digo que ten de especial. auga. A masa da pizza romana, o que ten de especial é que en contra da pizza napolitana, que é esa máis grosa, esponjosiña. Más grosa incluso é a masa Chicago, ese Tamén, bueno, pero xa estamos falando de Sí, masas sí. americanas. De mentira, tuneadas. dirás, non? De mentira non, Ah, de mentira non. Pensei que iba a decir de mentira, É que leva aceite de oliva, para que quede máis crocante. Temos o aceite de oliva. Bueno, ti sabes que ese rapaz é italiano, O rapaz que temos aí coa cámara é italiano, Por que sempre queres intimidarme? Non, eu digo pola presión que podes ter, Pola presión que podes ter, ti. Máis presión da que xa teño Charlie, cañotas. mamma mía, quedarás tú rico. Me cago, que desastre. Pero Tú vas a ser un chamase desastre, Charlie, Charlie. é de pizza chicana desa. Chicago. Joder. Que é mellor, que é mellor, unha masa napolitana? Home, se se chamara Polo, ainda Claro. me intimidaba algo, pero... Romana, ves? Romana. Fina e crocante, verdad? Vou no tentar. Non Vale, prometo vale. nada, pero... Fina e crocante.
Entón, amasamos ben e despois hai que deixar levedar. Vale. Para que este tipo de masa quede ben crocante, poidamos facela ben finiña, mola moito se podemos deixar a levedar 30 minutiños a temperatura ambiente e despois na neveira de un día para outro. Asinte, Charlie, polo tanto, está lo facendo moi ben, Lucía. Sí. Está así, Charlie, moi ben, moi ben. Joder, estás a tope, eh? Que guai, eh? Entón, témola así. Que pasa cando leveda? Que pasa? Que medra que me vai pasar. Mira, wow! Mira o que pasa. Entón, unha vez que levedou, vou apartar isto. Ese é o queixo por recheo. Este é o queixo por recheo. Wow! Leva queixo nos bordes. Imos tentar, vou no tentar, vou no tentar. Eu nunca me arrisco a decir que o vou conseguir, pero... Vale. Hoxe estou intrigado, porque claro, cando tes a un autóctono diante, a presión multiplícase por 1000 sobre a xente, sabes? O que che pasa a ti cando vas a Londres. Claro, Falar inglés. exacto. Como me pasa a min cando vou por aí. Non, falalo ben, Ou pasa... Falalo ben, O speaking... Aquel é o problema. O writing. Eu li moi ben, foi o writing. Writing. Sí, que... Sabes o que é o speaking ben? O speaking ben, sí. Bueno, veña, vou te deixar aquí porque isto creo que ten que ver a nosa convidada, así que ímola chamar. Vamos a recibir cun fortísimo aplauso a Alicia de Silleda. Un aplauso para ela. Hola! Cañotas! Que pasa? Como está usted? Que pasa? Estou guapo, É que me estás facendo competencia. Non me bichos o vídeo? Vamos con de Silleda, vamos con teu veciño, Hola, Alicia, Hola. benvida. A ver. Benvida, que tal? Moi ben. Muy bien. Xa me botaba de menos. Ves, Sí, normal. bueno, Ah, claro, el ojo. Además con este indumentario que teño no día de hoxe. Estás todo Sí, chulo. además de Todo verdad. chulo, todo chulo. Bueno, eu vou Bueno, chamar Jules, contalle, veña. Unha coroa romana, vale? Unha coroa con respeto de... con permiso de Charlie. Vale. Mira, teño unha masa moi sinxela, que xa teño aquí estirada, vale? Que pasa? Que estirei demais, entón agora teño o recipiente moi pequeno. Entón queda un poquinho máis doblado. Moi ben, o sea, xa Pero vas mira, mal. Que sobra. vamos coller Máis ben que sobra. un platiño que vamos a poñer aquí no medio. Vale? Esto, vamos a imaginarnos que ferveu un ratiño e reduceu, vale? Sí. Para quitar ya o exceso de auga. Entón vamos a empezar a botar así alrededor. Se a varlle botar tomate por todo menos por Por dentro. todo menos no centro. Claro, menos no E ti centro. dirás, por qué? Pois xa vas ver. Hombre, para poñelo chulo. Claro. A ver, de entrada, estamos atentos a Xulia. Ah, que sí. Captou a nosa atención. Veremos de salida. A ver no final. Cactus. Cactus. Eso é Moi un- vos cociñeiros. Moi bons cociñeiros. Moi bons. Vamos Pero a responder. decir eso é como, sabes, xa o sabemos. Ah, Entonces, claro. a min casi o que me interesa é ver se a lía. Sí, Oxe, é o que estás máis desexando que, ti. máis Digo que que... queres aquí alí. Ti se No, Mira, espera, non ver, te equivoques, o Alicia. tema, o tema. Non te equivoques, eu o que quero é que alíe Xulio. Ah, bueno. Por de momento non vou liar. Vale. No. Vale, mira, Va. vamos a botar un poquinho de queixo en pó. Podemos botar os queixos que nos gusten, Vale. Así alrededor. E un poquinho de mozzarella tamén. Uf, que rico, É como faz co plato para ir ao forno. Quítaslo. Xa verás agora, cañotas. Ahora é cando entra en xogo a Porque non sabes que magia. pelos hai. A magia. No, supoño que se quere facer como unha rosca, terá que... Claro, ahora que vamos a facer é, recortar. mira, Vai. con cuidado, vai no con cuidado, cortar. con que vamos Ten a cuidado coller porque xa sabes que Begoña esta. xa levou o No, dedo, no, que non quero en é algún momento. estropear a masa. Entón agora temos eso así, vale? Vale. E agora, cun cortador de pizza ou cun coitelo, o que facemos é, vamos a cortar en 8. Oh, Oh, que apañado este home cando quere. Entón, agora o que facemos é, imos levantando Bueno, Un e artista. vamos Bueno. sellando aí. bueno. Como un roscón de reis, pero de Como un pizza. roscón de reis, pero de pizza. Importante, levantar aquí para que non nos corra o queixo despois do Xa forno, está. vale? Ostras, Xulio. O forno sempre a tope. Bueno, Aí está. nunca deixa de Sí, vamos collendo a sorprender. forma. Estes cociñeiros non deixan de No, sorprender. é verdad, ti pedías algo especial, a ver, Ahí está. especial desde logo é, Bueno, seguimos. Eso, polo menos especial é. Por si. Agua para arriba. Veremos, a ver, despois. Vale, mira, vou colocar aquí este para poder traballar aquí na táboa, vale? Ahora nestes huequiños que temos aquí, pues vamos a mandar un poquinho de chourizo. Así me gusta, así me gusta. Porque esto, os romanos igual non saben, pero vai de maravilla. Vale. Naqueles Chourizo tempos. galego. Pois ti pica que nós vamos con Lucía. Vale. Deixamos a Xulio picando, Hola, imos Lucía. con Lucía Vázquez a ver que nos conta Lucía esta no. muller. Ai, a Lucía, sí. A Lucía. A outra é Begoña. A outra Vale, Begoña. Veis como son medio curmáns, ten que ser medio Ah, curmáns. sí, sí. Ten que ser curmán. Sí.
Vale, masa romana, Masa romana. de pizza romana. Estireina aquí neste molde previamente untado cun pouquiño de aceite, para que non se nos pegue. Xa. E agora, vamos alá. Vou tentar facer... Vas facer o mellor que fixeches na túa vida. Bueno, vámoslo tentar. Vai facer o mellor que fixo na súa A ver, vida. home, non Vou se arda. tentar- No. Ela sempre fai ben. No, pero que vai facer o mellor da súa vida porque vai facer encher o borde da pizza de queixo de arzúa. Claro, non hai nada Facemos mellor que aquí eso. outro huequiño. Mira pa aí, que lista, Pim, É listísima, Cañotas, non me poñas nerviosa. listísima. Outro trociño de Como queixo. dimos maiores, é que non saben tela. Ti crees que isto despois parecerá unha estrela? Isto non vendo complicado, Bueno, ti vai no intentando. Bueno, creo que vai salir ben, O borde vai... O borde vai estar bo. Ti pensa que é unha pizza rechea de queixo. Eso sí. Eso vai estar bo, seguro. Eso nunca falla. Non vai fallar. A ver, aí. Vai quedar pequeniña, así aí. como de ración, pero contundente, con tanto queixo. Así por Sí, a ver, vai quedar pequeniña, porque Oh. xa este molde xa o temos pequerrechín. Sí. Pero é curioso, Despois podes arrancar así os cachos, o borde, non? Que hai moita xente que non lle Claro. gusta o borde, este borde cómelo, porque o arranca. Pero a min é que eu creo encántame. que Sí. este A min tipo de encántame o bordes borde. invéntanse A mí tamén, para eso. A min gusta meter algo en que mollar o borde, cando acabas de comer a pizza, Ai, sabes, claro. tamén. A salsita. Eres de salsear a pizza? Sí. Non sei que diría eu, un italiano, Está o pobre Charlie, está Charlie Canavalla apuntando para ti. De que che digo eu. salsear a pizza. Bueno, Alicia, tenche que preguntar cal das dúas receitas levabas ti. Sempre, meténdonos en apuros. Vale, a vida é así. Cal me levo eu? Pasilledum. Pasilleda. Sí, E para as miñas amigas de Lalín. e para as túas amigas de la Lin. Mira que público máis bonito. Ves, todo o público que tes por aí. Pois mira, cal lle levabas ti ao público? Pois mira, hoxe Hoxe? voume tirar á piscina sin agua. Ai, Dios mío, Así que te digo. volveuse tola. E volvíme tola. A ver, Todos estamos algo tolos. si, eso é Mira, certo. hai que levar un neno dentro. De verdad, hoxe gústame, sorprendeume Lucía. Atención, De verdad, neste momento, ahora despois teño que probar. Non vai a ser que quede cruda e se acabara a sorpresa. vale, pues abre o forno, veña, abre o forno antes de sentarte, abre o A ver, forno, abre o forno. o Aí, forno, a ver, por favor, vamos a así, abrir o forno. Está quente, Está quente, está quente. Non hai trampa, ten No, que dar Vale. tempo. no, aquí non hai trampa. Mini punto de momento para Lucía Agripina, Lucía Vázquez. Vouche pedir que vais á zona de sufridores, despois chamamos, vale? Sí. Están acostumbrados. Veña, un aplauso para Lidia que está con nós na Volta Escoprata Televisión de Galicia. Hoxe ás 9 da noite comeza o Ardelucus e van entrar as tropas de Caio Antisio Vello para reproducir a toma da cidade. Hai 2200 anos a invasión non debeu ser divertida, pero agora esta celebración é cousa doutro mundo. Son xa 25 XXV anos de recreación histórica. 4 días con máis de 300 actividades e miles de visitantes de todo o mundo. Nestes días haberá xestas, xogos olímpicos, loitas, actividades para nenos e maiores e moitas viandas que en Lucus son ben larpeiros. E que vos propoñemos? Pois que vaiades de festa ou que vos metades na cociña, iso é cousa vosa. Coas nosas pizzas de orixe romana seguro que os da casa vos fan un ave, César. E poñede música, que como dicía Bisbal, todos temos corazón latino. Preparádevos, gladiadores, recordade, alea, yata, es. A sorte está botada, ou case, polo menos dentro dunhos minutos, Vos atendedo a Volta Escoprato e despois ide dar unha volta. Vamos con Xulio Mato, veña. Aí está. Imaginas a un romano bailando Bisbal. No, xa o vexo, xa. Te invito a vivir. Bueno, estou limpando os tomatiños, Mira, temos un acuse de recibo. Sí. Vou intentar pronunciar ben porque non sei como se pronuncia. Bon, vale. como se en inglés estamos. Non é en inglés. Estupendos. Non é en inglés. Queres intentarte pronunciar? A ver. Veña. Eu se o dera lido,
Grisette, ¿Pero de dónde? ¿Francés? no, Ah, ¿de dónde? de Montevideo. De Montevideo. De Uruguai. Pues lo de Crisete. No, é Grisette Hatay. Non sei se o digo iso ben, pero bueno, Grisette Superben, Hatay. superben. Grisette Hatay ou Grisette Hatay, que non sei como se di, porque non sei a orixe. Level 2 de... Non sei a orixe desta persoa, pero bueno, moitísimas grazas por seguirnos dende Montevideo, eh? Montevideo, Dende Uruguai, ali vendo a televisión de Galicia, Uruguai. así que moitas grazas de Qué boa verdade. carne tedes ali tamén, eh? Moita... Oxa, chaval. Buah. Sí, sí, sí. É que boa selección, eh? Que Que boa selección de fútbol teño. Xa estamos co fútbol. Uruguai. Veña, Jules, dalle. Bueno, Mico, mira. Gracias por seguirnos. Eu estou preparando xa a salida da pizza do forno. Saqueo. Pero a salida da miña... Ah, no, pizza non, rosquiza. Vale. Vou preparar un machucado, vale? Vale. Bueno, preparar ahora mismo en canto pele estes 3 tomates. Pele non, corte. Guau, eh? Ti dirás, por que vas tan despacio? Por que vas tan despacio? Porque teño tempo. Entón, mira, collemos 3 allos, vale? Eu non sei se me está falando a Eu directora ou non sei, escoito estamos nada. falando, pero non estou entendendo. Eu non escoito. Non estou entendendo. Ela berrou aí? Ah, que lle des ao machucado. por Que lle favor. deo machu... Pois eso estou facendo. Ave, xefa. Vale, vale. Ave, xefa. O que vai cobrar, saúdate. Sí, o que vai cobrar. Se vai cobrar de cara. Bueno, que tal o exame, lo? Que non nos Pois contache creo nada. que ben, penso que Onte ben. a xente chamando pensando que estabas penso, no, no penso que 112. ben. Penso que ben. Agora, claro, mañán No, teremos as palito, notas. palito, 2 palitos. No, necesito polo menos 12,5 pauciños, o sea... 12,5 pauciños. Sí, porque pa son probar. 25 puntos, claro. Buah. Teño que sacar 12,5 pauciños. Bueno, pues aí sí que está a lea yacta esta. Sí, sí, sí. Necesito X pauciño, medio pau. Eu no vexum. Bueno, mira, picamos, Ataca aí, veña. picamos un poquinho os allos. E ti dirás, isto pa que é? Porque vamos a facer un aliño e vamos meter no medio desa coroa nosa Un unha aliño ensalada. pon a coroa de Un poquinho de sal, rosquitza. rosquitza. Mira, agora machacamos un pouco, como sempre, os allos. O sal. Un pouquiño, non de todo, porque agora vamos a meter unhas pouquiñas abelás. Abelás non, améndoas, perdón. Améndoas. E aquí as abelás. E agora vamos a romper... Opa, aí vai unha... Pa ti. Sí. Dixo a abelá, tempus fugit. Veixo aquí a Xulio Mato que as súas abelas e améndoas. Mira, unha aquí. Aí dentro. E vamos con Lucía, veña. Que peliculón, A dúas non. A dúas non, vi na semana pasada. Pero bueno, tes a Denzel Washington, a... Non me defraudou, esas non A esperaba Pascal. máis tampouco. Claro, está. Segundas partes solo no Padriño. Sí, e non a voltas co prato. Mira, estou facendo un refogadiño. Moi ben. Ah, porque claro, como leva champiñóns, como leva... É que eu fixe unha cousa, Vale, vale. estamos prehorneando a masa cos bordes e pincelada con pouco de tomate, que é o que din que deben facer coas pizzas os italianos. Por que sempre- miras a- Porque dixeches que era italiano, ahora Ah, estou intimidada. ahora está- vale, sempre vale. que non teñas un forno de pizzas, que son eses industriais que levan Vale. a 400 grados, porque así faise ben a masa, sen que se enchoupe cos ingredientes, non a blanda. É que está falando con... Nós que coñecemos a Lucía, está falando con tensión. Entón, Está falando temos aí nerviosa. os champis, imos a botar xa un poquinho de ourego, unha Non sei, chispiña non sei. de sal, Ti crees que os romanos, o sea, actuais, que pasan pola tixola os champiñóns antes de facer a pizza? sí. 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 Entón. Sí. Ah, está dicindo, sí, é un bueno. Sí, A según. depende de que se... Home, a ver, Claro. se faz unha pizza de berenjena, por exemplo, tes que antes... Vale. Non digo nada, non digo Tes nada. antes que pasas a fritila un poquiño. Queda moito mellor. Sí, queda moi rico, pero o mellor non é a receita tradicional, sabes? Por Ademais, eso realmente preguntaba. na pizza está todo Que me permitido, menos botarlle piña. Xa, eu aí estou contigo, Eu aí dame igual o que diga esa señora. Aí dame igual, Menos O piña, da piña eu xa, o sea, meter ya ananás, no. vale calquera cousa. Es un chaval para nada. Bueno, isto que, mira, que cor máis fermosa. Unha fermosa cor Escoita. dourada. A túa pizza terá forma de estrela, sí ou non? Eu que sei, cañotas. Terá forma de estrela, non terá? Querelo ver?
ven por aquí, Charlie, como bo romano. Ven por aquí, como bo italiano, bo creador de pizzas. Ven por Faltalle aquí. un pouquiño, eu creo, eh? Vámoslo ver. Ábrelle aí o forno. Abro o A Charlie. forno, a ver. A ver que nos... Bueno. A ver se se despega, sabes que se se despega? Ainda non está, eh? Ui. Ainda non está, por qué? Tense que despegar. Sí, a masa, Pa que cando está este? feita, despegase ben do fondo. Vamos a dar un Sí, un cerra, pouquiño cerra, máis. que non se vai. Un pouquiño máis. Pero despois temos que botar... Se non botemos botar os ingredientes e volvela ao forno, eh? Escoita, vaya traballo está facendo Charlie, A verdad anda que- cargando con 30 A pizza kilos terá que de probar carne. eu. Temos un romano con nós no programa, eh? Auténtico. O sea, literalmente, moi ben, eh? Descansa un pouco, de verdad, pobre rapaz. Traballa por ele máis por ti. Bueno, eu 30 kilos creo que nunca os caguei na vida. Que dixón. Sí, home, sí. Bueno, veña, vamos con Xulio Mato, claro, veña, porque claro, como lle parece que Charlie está traballando pouco, vamos con Xulio Mato, Charlie, veña, va. Vente, Charlie. A mí afíxose porque tiña un poquinho de maxia, vale? Ah, por certo, teñe que dille a Jaime que está poñendo moi boa música. Jaime, moi boa música. Jaime, moi boa. Por fin. No, moi ben, o sea, Canto, busca canto leva Jaime aquí? Anos. anos. Empezou ahora. Empezou ahora a facelo ben. Jaime, Vos deixar de poñer ponme música boa, algo de terror. Sí, pon algo de De terror. Terrorus Maximus. Para. Tensión. Xulio Mato. Diante dun italiano. Coa música de Jaime. Será capaz de sacar adiante a súa pizza Vaiseme queimar. en formato rosca? Vamos alá. Vamos alá. Temos, mira, en dous tempos, unha feita Esa iulle, e outra que quere facerse. Pollo ese, un tachán que merece. Joder. Vamos para aquí. Con permiso, Estaba pasando mal. con permiso de Charlie. Pobre, o Charlie estaba pasando mal, Con permiso de Charlie, a ver que nos agarrou aquí un pouco. Un pouco non, moito. No, un pouco. Moito. Porque o papel non chegaba para todo, hombre. Quedou moi chula, Sí, xa, pero ainda vai quedar máis. Vamos dar un mini aplauso, ainda que sea un mini aplauso a Xulio. Un pouquiño de aplauso porque lle quedou bastante ben, Está ben, hombre. Quedou está ben. bastante ben. Pero ainda non está isto. Vale, Mira, vale. ahora, donde tiñamos chourizo, pues vámonos refrescar un pouquiño Para suavizar. con un poquete Vale. de tomate. Bien. Ahí está. Claro, esto é para cubrir Fixados que pa cubrir galego os vai pendientes. empezar a ver tomates, entón está Hombre, Xulio claro, Mato isto aí. é perfecto para Está isto. Xulio xa dándovos ideas. Xa estamos, vale. Chourizo seguro que tedes. Un pouquiño de sal arriba do tomate, que Joder. sempre ben. Joder. E aquí no medio, tomate moi bo, tomate galego cumato. Cumato. Mira, xa está empezando a temporada. Ah, vale, que o Cumatos. hueco é para meter... Claro, aquí vamos a meter unha ensaladita. Claro, pa que? Pa quitala despois. No, esto despois é para cortar e comer a ensalada. Claro, é o noso recipientus Maximus. Pa que? Tirala. Madre mía, que pouco mundo estés. Bueno, vamos a ver, mira, temos queixo relado, vale? Vale. Un poquinho de sal para ensalada. O machucado que fixemos co aceite, vale? Vale, eso é o que vas botar todo por... Vamos a Ah, botar por aí, aquí. vale. Un poquinho ahora, É un poquinho arredor. arriba do tomate. Teño que marchar con Lucía, teño que Vale, marchar eu con vou sacar Lucía. unha burrata e vou na zampar aí. Ti timbre e a burrata, veña. Aí está. Vamos con... Mira, vou moi pillada de tempo, eh? Vou na meter ao forno outra vez. Xe, quieta aí, xe! Que quero que o vexan na casa. Necesito un minuto de forno. Mira, que maravilla. Levanta aí para que se vexe aí. Aí, mira, está. No, ahora non levantes. Que ten que Ahora estate quieta. ten que derreter. Vale, vamos ao forno, veña. Ahora estou empezando a pisar xa isto. Ai, que tensión. Estou empezando xa a pisar isto, xa estou liando, veña. Dálle tempo. Vou con Alicia, vou co público da Volta Escoprato. Veña, vamos para lá. Venga. Buah, gracias polo aplauso, de verdad, gracias. Gracias. Qué aplauso, de verdad. De verdad, gracias. Que ben non ter que pedilo, Que ben non ter que pedilo. O aplauso, a verdad. Vale, Alicia, que? Aquí estamos, outra vez. No, xa. Outro día máis, Outro día máis. Pero que tal as receitas? O sea, A esta hora as receitas, que a fame que hai é unha maravilla. claro. Pero Huele que alimenta. pasa que o acabas de decir un pouco como a esta hora entraba calcara cousa. No. Bueno, estas huelen moi ben. E sabes o que di unha amiga miña? Se a comida huele ben, sabe ben.
hai cousas que ulen moi ben e despois... Ai, que Eu non me... Non, e ao revés tamén, E ao revés tamén. Que cheiran pois... Bueno, vamos con Xulio Mato, queres ir velo? Por si. Pois veña, Vamos pasa a ver. diante miña, un aplauso para Alicia, claro, aí está. De Silleda, que quere levar pizza para as súas amigas de Lalín. Veña. E par de Silleda É para tamén. de Silleda Que se tamén. me van a enfadar. É verdade, sí, sí. Pa lá. Xulio Mato. Esto está, ¿eh? A ver. Esto está. Ai, que pingo. Este é moi ahora. capín. Preciosa, Ahora, Xulio? en un plato de pizza, Wow, Xulio, está vamos a hacer, preciosa, Mira, vamos a cortar un trociño. Está moi bonita. Ahí Tamén as está. fago cuadradas, Claro, isto foi na tua honra, que eu iba a facer redonda, pero Wow. Alicia fai cuadrada. De verdad? Sí, claro. Claro. Non creo, Eso, no, eso é que a bandexa do forno era cuadrada. Entón, poñemos aí, e agora, con a Que axuda cando dunha agravei culler- o sudei o meu, Cando Ai, cando fixo o vídeo, que bo Facía unha vídeo. calor que aquelo era É moi Que terrible. bo bo, vídeo, Foi eh. moi bo, o ar de Lucas foi O ar de buenísimo. Lucas. Sí, foi- pero é Lucas, jolín, eu dixen... No, pero quedou Da igual, xenial, pero está quedou simpático. xenial. Nós estábamos Pero encantados. eso é bonito, Alicia. Dixen, é merda decir Lucas, dixen Lucas. Pois xa está. Bueno, Pois mira, maravilla, está, que se vexa o corte aí. maravilla o que fixo don Xulio Mato. Vamos a dar un Chorizo. super aplauso Moita ao cociñeiro de Silleda. Moi ben, por dentro unha ensalada, casi nada. Vamos ver de Lucía. A ver. Vale, espera, ponme tensión ahora, por favor, Jaime, ponme tensión. Lucía estaba nerviosa, ábrelle aí, a ver se A ver, fixo a isto ver. ou non. A ver que é o que Hai Hai que pasa. apartar a cabeza. Estará cociñado, non? Estará cociñado, non? Bueno. Bueno, no límite, pero parece que sí, Parece eh? que sí. Parece. Parece. No límite, pero parece que sí, vamos a deixar aí para que Parece vexa, que mira. sí. Bueno. Está. Unha Ti crees que coroa está, Xulio? rechea de queixo de azúa. Quero creer que sí. sí. Eu creo que está, eh? A ver. Bueno, máis ben é unha estrela. Sí, É a estrela. sí. A estrela é Lucía. Lucía. Lucía Agripina. Pois quedoulle moi bonita e parece que vai estar moi boa. Un aplauso tamén para Lucía Baza. Para Lucía. Oiga, merecido, claro que sí. Imos probar, Alicia. Ai, sí. Vamos para aí para diante, veña. Por aí á esquerda. Aí á esquerda. Á esquerda. Aí. Lucía veu de Silleda. Alea jacta esta, chegou o momento. Alea Estamos jacta aí, A sorte está botada. Bueno. Que pasará no a Hai que voltas co empezar prato? rápido, porque eu Todo- sou lenta. Cuidado, que Vale, se pois ti vai dando, si vai dando que despois Aquí o tempo- aquí despois o tempo quedamos é sin ouro. tempo, quedamos Aquí sin o- tempo. Cabe canem. O tempo é Cabe ouro. canem, sabes? Que se puña No. nas casas, na porta das casas, que era Sí. cuidado co can. Cabe canem. Cabe canen. Non sabía. Mira, ostras, mira, atende. Imos a Lugo. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Ai, María, vas baixar o ar de Lucus ou non? Bueno, hoxe non, porque Va- fai moita calor. A ver se bueno. varía. É verdad, non se pode estar, cando pega moito sol non se pode estar na rúa, eso é certo, No. Pero ás 9 da noite que empeza todo, Sí, a esa hora, o mellor sí. Pero mañá. Pois xa está, baixes sobre nunhos minutiños. na terracita. Baixes nunhos minutiños e listo. Bueno, veña, queres 50 euriños? Pois sí. Bueno, pois vou intentar darchos. Voulle pedir aos compañeros aí está, que levanten a pregunta. E a pregunta é a seguinte, dificilísima, Onde se celebra o Ar de Lucus? 3 posibles respostas. A, en Lugo. B, en Roma. Ou C, no acueduto de Segovia. En Lugo. En Lugo, bueno, pois vai ter razón, vai ter razón, un aplauso para ela. Sobran os cartos. Bueno, está, a verdad, teño que decir que ahora sí que hai cartos nesta produción. Hai Isto xa é cartos, xa é un hombre. programa, vamos, con moito carto porque andamos tirando. É que queremos dar, sí ou sí. Exactamente. Pois María, Sí, sí. María, moitos parabéns e gracias por chamar, vale? Bueno, pues moitas gracias a vos. Nada, E paso... polo programa, que é moi bonito o programa que Moitas, estáis facendo. moitas gracias, de verdade, Alicia. Pese Ai, a- Alicia, perdón, María. María, disfruta o fin de semana, paso moi ben e que non vos torre moito sol, vale? Bueno, pues moitas gracias. Veña, un bico. Veña, Chao, María. hasta logo, Chao, chao. Carpe diem. Carpe diem, carpe diem. Bueno, Xulio Mato non estaba tan nervioso como Lucía porque Lucía tiña a presión do romano diante, a presión da Claro. Alicia que lle deu Sí, pero mira que pintazo. o punto de favorita. Non sei se Pero, falta un minuto. que pasou? Que pasou? Estás ben, ou? Pois vamos De alá. maravilla. Vamos alá. Alicia de Silleda, con amigas en Silleda en Lalín. Quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Esto sí que a sufrir. Ai, pois hai que escoller. Hai que escoller. Home,
Dime un. Así se rompeu No, non podes rompelo. Non podes No. o protocolo do programa. No, sí, Xa lle levanto a man a quen gane. Ah, sí, a quen queires. Vale, Ah, vale, sí? vale, vale. A quen Vale, queres. podes facelo? Sí. Sí, podes facelo. Veña, rápido. Hala. Veña. Veña. 3, 2, 1, arriba. Xulio Brato! Moi ben. Moi ben. Señores, nos marchamos. Queden como sempre na Galega. Vémonos mañán con máis receitas. Nova voltas co Prato de Televisión de Galicia. Chao.